Como sabedes, unha das miñas pasións, creo que os seguidores todos o habrán visto, é os petos de ánimas. Estes pequenos monumentos que hai polos camiños, as corredoiras, hai hoxe moitos desaparecidos, pero como ao igual cos cruceiros, non? Hai moitos por Galicia adiante. E un deles que, sorpresa miña, que me chivaron outro día, que me contaron, é o de Soar. Soar é un lugar do concello de Moraña. Aquí, Moraña, sabedes que é o pueblo este moi coñecido polos milagros de Amil. E hai este peto moi singular, vedes, que ademais tiña xa hoxe o que era o esmoleiro. Boas tardes. O esmoleiro xa non se conserva, a tapa, pero está aquí os restos. Era curioso, tiña un pequeno desaugue para a auga que pudera caer dentro. E como todos os petos de ánimas, aquí se ve, eu casi diría que é o San Antonio, é do cordón do hábito. Vides que hai 3 almiñas que están ardendo, estas son o lume do inferno, e están agarradas as 3 ao cordón para que este santo, que é o que intercede para salvar a estes 3 persoas, 3 que na súa vida non se debeu de portar moi ben, por iso están ardendo, pois resulta que tal. Entonces é curioso, porque contaba isto porque hai moita xente que me dice todos son iguales, todos non sei que. Non son iguales todos teñen un simbolismo. E eu, un pouquiño para ampliar isto, contarei un pouquiño máis destes petos, deste monumento religioso. Eu creo que tamén é bastante cultural, ao mellor para algún non ten sentido esta representación, pero os medos das xentes de agora non eran os mesmos medos que fai moitos anos atrás. Entonces, aí deixo. Seguirei explicando se me aguantades. Hasta logo.